Bueno, buenos días a todos. Gracias por estar aquí con nos hoxe. Imos con un pouco de retraso. Nada, o sentido desta sesión é que de alguna maneira vos podamos transmitir os retos nos que se ve implicado o museo nestes momentos, atendendo a unha das premisas fundamentais nas que estamos inmersos neste momento, que é o da transformación digital, a verdadeira transformación digital deste museo. É un museo tremendamente consolidado desde o punto de vista das súas coleccións, das súas instalacións e da súa estrategia de comunicación, pero que nestes momentos estamos intentando abordar unha forma diferente de relacionarnos cos nosos visitantes e, de alguna maneira, de xerar unha experiencia completamente diferente que, de alguna maneira, poda asumir os retos aos que se enfrontan os museos do século XXI. Dentro deste proxecto de Poinnova, o museo vai a abordar dous subretos distintos que están perfectamente aliñadas coas inquietudes que dende a dirección e os servizos técnicos do museo entendemos fundamentais. De alguna maneira, aí podedes ver as necesidades que nos identificamos coa diagnose que fixemos cando chegamos ao museo. De alguna maneira, un museo como este, un museo prácticamente centenario que acumula unha colección verdadeiramente extraordinaria e tremendamente heteroxénea que abrangue dende a prehistoria ata arte contemporáneo, presenta un conxunto de aplicacións individualizadas que operan sobre plataformas diferentes e que non están interconectadas, o que de alguna maneira redunda nunha perda de eficiencia e na demora na aplicación de respostas que permitan corrixir as alertas ou as emerxencias que nos temos. Por iso, entendemos fundamental desenvolver un sistema de xestión integral de toda a información que aglutine nunha mesma plataforma, nunha mesma interfaz intelixente as diferentes ferramentas que o museo emprega habitualmente no seu funcionamento operativo diario. E outra gran cuestión a que estamos implicados é na de tratar de incrementar e diversificar a nosa audiencia, tratando de renovar ou de complementar a nosa proposta expositiva, facéndoa máis amena para perfiles de público que son máis proclives á incorporación das novas tecnoloxías, principalmente os mozos e os xóvenes. En ese sentido, a outra necesidade que nos identificamos foi a de incorporar, no momento no que nos atopamos de xerar novas propostas expositivas para o futuro, esos entornos virtuais que permitan a transferencia, a transmisión de contidos dunha maneira máis amable, máis atractiva dende o punto visual, e que, de alguna maneira, permita xerar contextos máis comprensivos que permitan mellorar a experiencia do visitante. Esta é, de alguna maneira, as necesidades principais que pretende atender este proxecto de compra pública innovadora. Neste sentido, definimos dous subretos dentro do reto de abordar ou encarar o Museo do Século XXI. O primeiro deles é de xestión integrada de coleccións e edificios do museo. Como vos comentaba antes, dende o punto de vista do rexistro da xestión das nosas coleccións, nestes momentos manexamos tres bases de datos diferentes que contemplan a catalogación das obras do museo que se dividen en tres categorías en función da tipoloxía de obra. Temos unha base de datos que é Inpatrimonium, que foi desenvolvida por unha empresa tecnolóxica de base tecnolóxica portuguesa, na que temos incorporados máis de 36.000 rexistros e que contan con contido multimedia asociado a cada un destes 36.000 rexistros. Por outra parte, temos o programa COJA, que alberga a colección bibliográfica, gráfica e sonora, na que están incorporados neste momento máis de 136.000 rexistros diferentes, dos quais un bo número deles están xa digitalizados. E, finalmente, temos outra base de datos, que é ATOM, que almacena obras de carácter documental, que conta agora mesmo con máis de 67.000 rexistros e casi 40.000
registros digitais. Pero aparte destas tres bases de datos, hai outro tipo de información que se xenera a partir de outras ferramentas distintas, como é toda a colección arqueolóxica e os movimentos de obras. Vale, pensade que este é un museo seralista que integra obra dende a prehistoria ata o arte contemporáneo e de aí a heterogeneidade das ferramentas que estamos empregando habitualmente. Por outra parte, moita da obra, como vos comentaba, está digitalizada, materiais documentais, bibliográficos e sonoros, e tamén contamos, dende hai moi pouquiño tempo, cunha digitalización de alta resolución en todas as obras do museo e moitas delas en superalta resolución, en resolución gigapíxel, que forman parte da visita virtual que inauguramos hai un mes escasamente. Outra das problemáticas que temos é que todas estas bases de datos atenden á colección, pero desatenden por completo os edificios. O Museo de Pontevedra é un museo disperso, inmerso na cidade, que conta con seis edificios diferentes, o que provoca unha serie de disfuncións no seu funcionamento operativo diario. E estamos agora inmersos na xestión de riscos e emerxencias, que é algo que queremos implementar de maneira específica. Ainda así, o museo conta con un sistema de circuito cerrado televisión composto por aproximadamente 100 cámaras IP que se xestionan cun software específico, a Vigilon. Como vedes aí, as cámaras son compatibles co protocolo ONVIF, o que permite integralas noutros sistemas diferentes. E, ademais, os fondos contan cun control de accesos automatizado ou acceso aos fondos mediante lectura de tarjetas MIFAR gestionadas por o software de control DORLET. Tamén temos, operando sobre unha plataforma diferente, a monitorización das condicións ambientais. Neste sentido, se monitoriza temperatura e humidade en todos os espazos expositivos destes dous edificios que están interconectados, o edificio Castelao e o edificio Sarmento, que se conectan a través de dúas plataformas elevadas. Están permanentemente en medición os parámetros, cada 15 minutos se realizan medicións a través dunha rede de sensores conectados vía radio e toda esta información se arquiva en tempo real en archivos TXT. Tamén temos controladas as condicións lumínicas baixo unha domótica que permiten establecer diferentes escenas con intensidade lumínica diferente. Contamos cun heliómetro que mide a intensidade lumínica exterior e toda esta instalación é do fabricante LuxMate, como podedes ver aí. Pero a pesar de que temos todo isto e que funciona sobre plataformas diferentes, tamén temos unha serie de carencias importantes en dous ámbitos fundamentais. Por unha parte, na xeolocalización das obras, que non está xeolocalizada, e de alguna maneira pretenderíamos que en este traballo previo se integre información xeorreferenciada sobre a documentación arqueolóxica que temos no museo e que, de alguna maneira, permita tamén o posicionamento das obras que están dentro do propio museo. E outra cuestión que nos preocupa e que pretenderíamos integrar neste sistema integral de información é a xestión automatizada de aforos en tempo real nas diferentes dependencias do museo. Neste sentido, isto é o que pretendemos. Pretendemos aproveitar voso coñecemento experto, voso know-how, para que nos fagades propostas de como abordar esta xestión integral e innovadora das coleccións e dos edificios do museo para optimizar o traballo dos diferentes técnicos que traballan a diario no museo, conservadores, conservadores restauradores, responsables de mantemento de sistemas informáticos, a través dunha ferramenta innovadora que integre toda esa heteroxénea información que agora mesmo está operando sobre plataformas diferentes nunha única plataforma que facilite o manexo operativo diario do museo e optimice a súa xestión. Nos, idealmente, de alguna maneira, estábamos pensando que isto operara como ten que ter datos localizados a través dun sistema de información xeográfica e que, de alguna maneira, se incorporara un BIM que permitiera a visualización tridimensional de toda a situación actual para facilitar a toma de decisións.
entre as cousas que debería integrar este sistema que propoñemos é a xeolocalización das obras, o seu rexistro axeitado, a caracterización e conservación preventiva das coleccións e a súa digitalización na parte que non este, a xestión de riscos e emerxencias tanto das coleccións como dos edificios, a monitorización das condicións ambientais e o control dos parámetros de seguridade e a determinación de aforos en tempo real. Este é un pouco a definición deste reto que nos plantexamos abertos a aproveitar o vosso coñecemento e a vosa experiencia para acabar de definir, concretizar e darlle a mellor apariencia e formulación a esta solución. Vale, isto é, grosso modo, as características do primeiro reto. E temos un segundo reto que ten que ver coa necesidade de mellorar a experiencia do visitante. Esa necesidade de incorporar entornos virtuais que permitan esa transmisión de contidos que nos facemos dentro do museo dunha maneira máis atractiva e que permitan xerar entornos comprensivos que faciliten a interiorización desa información. Nese sentido, e tendo en conta que nos estamos traballando agora nunha posibilidade de que se incorpore a un museo un séptimo edificio, que sería o convento de Santa Clara, estamos anticipando que podría ser o futuro proxecto expositivo. En este sentido, permitiría ou quixéramos ter unha proposta dinámica que de alguna maneira permita coñecer e ensinar a transformación da cidade histórica de Pontevedra dende a época romana ata a actualidade, tendo en conta os principais elementos que forman parte deste relato. O complexo río Ría, é imposible entender a historia da cidade de Pontevedra sin ter en conta o río, é responsable dos seus períodos de aposeo e dos seus períodos de decadencia, as edificacións, a trama urbana e a conexión entre estes diferentes elementos a través dun modelado 3D dinámico e con textura hiperrealista. Neste sentido, non se trata de implementar unha solución tecnolóxica que nos quede moi ben, sino que, de alguna maneira, ten que estar amparada, ten que estar baseada nun rigor científico importante coa incorporación de diferentes especialistas que, a partir da análise crítica das diferentes fontes existentes, arqueoloxía, arquitectura, a historia de arte, permita que, de alguna maneira, esa proposta tecnolóxica de resposta á situación actual do noso coñecemento. De alguma maneira, tamén terían que ter estes entornos virtuais, capacidades de búsqueda e de recomendación de contenidos personalizados para que cada visitante poda encauzar e poda orientar a súa visita en función das súas propias inquietudes e da información que considere máis relevante. Debería ter a posibilidade de ter contidos enriquecidos para que as persoas que queran profundizar na información que poidan ter canais diferentes e, de alguna maneira, pois aí tendes algunhas das capacidades que debería integrar estas cuestións e que, de alguna maneira, poderían dar resposta a esta exigencia que nos temos. Estos son, fundamentalmente, as características destes dous retos nos que nos pensamos susceptible de ampliación, de mellora, de reordenación en función do que vos agora nos poidades, en función da vosa experiencia, axudar a configurar. Nos estamos realmente moi contentos de que teñamos un índice de participación tan elevado, temos moitas expectativas en que esta proposta poda sair adiante e acollemos con moitísimo interés o que nos poidades dicir. Eu son o director do museo, son arqueólogo, a miña formación é especializada e este ámbito das novas tecnoloxías chego ata onde podo chegar. Sí que coñezo que se está facendo en moitos sitios porque estamos en contacto con múltiples museos, visitamos moitas instalacións e sabemos o que hai. Está comigo Damián Rey, que é o noso responsable de novas tecnoloxías no museo, enxeñeiro de formación, co cual nos aporta tamén unha visión distinta e moitas das preguntas que poidades facer agora seguramente vai a responder el máis que eu. Vale. Basicamente, iso que vos queríamos transmitir, estamos agora atentos ás vosas preguntas, inquietudes, propostas ou demandas. Alguén? Sí? Interesante, super complexa tamén,
en algunos postulados. Gustaríame destacar simplemente o feito de que neste enunciado do subreto 6.2, pois voto en falta, cando falas de personalización dos contidos que ofrecemos a xente, damos por feito que os contidos están creados. No. É cuestión de buscalos moitas veces. Sí, só comentaba. O apoio a creación de contidos adaptados a diferentes perfiles de visitantes é unha asignatura pendente no estado de arte colosal. Non chega con acudir a un repositorio e dicir, imos a topar aí as cousas que se sean máis aceitadas para este neno, para este adolescente, para esta persoa maior procedente de sabe Dios donde. Necesitanse canles para multiplicar a cantidade de contidos disponibles e hai que facilitar o labor, a tarefa da xente que traballa nesa creación de narrativas adaptadas a distintos públicos. Non é algo que estea resolto a día de hoxe, e creo que polo menos no planteamento que nos comentaban pola mañá de propostas de proxectos en TRL4, TRL7, nesa franxa, hai moita marxe para facer investigación interesante apoiada nos contidos que xa tedes de cara a ver como se pode facilitar o traballo cooperativo de moitas persoas de distintos perfiles e formacións de cara a identificar todos os posibles elementos das coleccións que conecten cos intereses e os perfiles de múltiples visitantes. E mesmo ver como eso se pode apoiar a día de hoxe con inteligencia artificial, que hai uns desenvolvementos recentes que son espectaculares, sonarán vos os sistemas de xeración de imaxes a partir de descripcións textuais tipo Dalí e similares. Son ferramentas que están acadando un nivel de madurez moi, moi interesante como para multiplicar por 10, por 50 a productividade da xente que tiñamos ata agora creando contido multimedia para facer chegar as audiencias. É unha liña na que estamos investigando, non? Tamén na Universidade de Vigo, no Centro de Investigación Atlantic, e realmente promete. Creemos que nestes enunciados fai falta un epígrafe destinado a facilitar, promover a creación de contidos adaptados. Que ata agora mesmo estou coordinando un proxecto Horizonte 2020 que fala de contar historias ao longo dos camiños de peregrinación, ou mellor, historias artelladas ao longo de 7, 20, 30 días dende Roncesvalles ata Santiago, conectando con intereses de distintos tipos de peregrinos. E o traballo de xenerar unha soa narrativa son meses e meses dun historiador. Pero se facilitamos o labor de bucear por repositorios de documentación, se lle aforramos ao diseñador gráfico ou creador visual o 70% do tempo, porque lle podemos dar unhas imaxes de partida sobre as que traballar en cuestión de minutos e temos boa descripción do que queremos, iso pode se multiplicar e o mellor é a clave, xa non ter tantísimos milleiros de registros digitalizados como ter artelladas boas historias en torno a eles que no prazo que nos pode dedicar un visitante a un museo dende media hora ata 3 horas saibamos exactamente que contidos, que pílulas poden resoar mellor cos intereses, coas preferencias desa persoa. Logo, simplemente postularme de que dende a Universidade de Vigo, dende Atlantic, temos vos vimios para construir cestos. Estamos feitos a colaboración interdisciplinar tamén. Eu veño do ámbito das telecomunicacións, teleco por deformación xa casi conxénita, pero vimos traballando moito con xente de humanidades, de didácticas especiais de aquí do campus de Pontevedra. Logo estaremos encantados de participar en propostas, axudar a dar forma a ideas. Ten moitísimo percorrido. Gracias. Completamente de acordo, vale, nunha presentación tan corta como esta é imposible tocar todos estes temas. Cando falaba de que non se trataba de extrapolar ou de xerar esa virtualización, sino que ten que estar amparada nun proxecto de investigación coa incorporación de distintas persoas, efectivamente non se trata de coller e volcar a información que hai, sino que xerar contidos completamente diferentes e
e adaptados. E que non só son eses especialistas, sino que teñen que haber outros especialistas distintos que convirtan ese lenguaxe, esa lenguaxe técnica, nun lenguaxe, nunha comunicación amable adaptada aos diferentes tipos de públicos. É o que nos sempre contamos a diferencia entre o saber sabio e o saber ensinado. Claro, son cousas completamente distintas, completamente de acordo, é un pouco o sentido tamén da proposta, está pensado neso. Alguna cousa? Nada, non sei se... Sí. Gracias. No último punto te designado inteligencia artificial semántica con procesamento de linguaxe natural, ve únicamente bueno, sinalado como para personalizar a experiencia de búsqueda e recomendación. Non sei se te despensado outros aplicativos dentro do museo pois desta tecnoloxía de inteligencia artificial semántica ou se se poden propoñer outros ámbitos de aplicación. Completamente. Nos estamos abertos a calquera solución que poda mellorar a nosa proposta e a nosa idea. A nosa idea, como os comentaba, se fai dende unha formación básica que non pode abranguer todos os desenvolvementos actuais que teñen estes retos. Nese sentido, estamos completamente abertos a calquera proposta que entendamos que vai a mellorar e que vai a redundar nun produto final moito mellor do que nos pensamos inicialmente. Vale, gracias. Parece obvio, pero gustaríame concretar. Entendemos que esta experiencia queremos la diseñar para tener una infraestructura física sí. estable sí. en un museo. Sí. A margen de que después se pueda proponer que sea factible trasladarla o dinamizarla pues, a través de otros métodos. Entendemos que para sí. montar un propio sí. museo. Vale. A idade do público objetivo, falamos dos rapaces, pero entendemos que vai estar exclusivamente centrada no público máis xoven ou buscamos que sea unha experiencia atractiva para os xovenes, pero para o público xeral. É unha experiencia transversal que atenda as necesidades dos distintos tipos de público que chegan aos museos. No que o público escolar é un público importante, pero hai un público familiar, hai un público adulto, hai un público senior que teñen necesidades, inquietudes e que estamos obrigados a darlle a todos a resposta que queren. Fantástico. Cando falamos despois tamén do tipo de contido, parece que nos centramos moito no máis patrimonial ou arquitectónico, entendemos que tamén ese contido irá destinado a poder xerar eventos históricos ou centramos exclusivamente, pois como indicamos aquí, na trama da cidade, o crecemento, a transformación da cidade, ou buscamos eventos pois máis dinámicos, máis históricos da propia cidade. A ver, un pouco o que comentaba, nos, dende o punto de vista de relato, de proxecto, de futuro proxecto expositivo, esta parte para nos é fundamental. En todo caso, non pecha outras posibilidades. E todo o que sexa enriquecer, mellorar e facer un maior rendimento da nosa proposta é perfectamente asumible. Bueno, non quero acaparar máis o micro, se son máis preguntas. Alguén máis? Sí, sí. Igual para sacarle el mayor partido de la jornada, en la otra sala habíamos propuesto pues, si se quería presentar a alguno de los participantes y si busca colaboradores o si quiere describir sus capacidades sí. o qué necesita para completar su propuesta o si quiere presentar alguna idea de propuesta a ver si a vosotros os parece interesante, pues perfecto. Para sacar el mayor partido a la, sí. a la consulta. O teño tomada nota de prácticamente todos, entraron dúas persoas ao final que non teño localizadas, pero si... pois queredes presentar e facer algún tipo de posible proposta complementaria, estamos abertos. Nada? Pois... Pois entón, nada, damos por pechada a sesión, moitas grazas pola vosa participación. Os que non me deixedes o vosso contacto, por favor, pasade por aquí, vos dou eu tamén o meu, por se tendes algunha cuestión, estamos abertos a facilitar dentro do que nos poidamos calquera outra información que vos permita axudar a configurar este reto. Vale, sí. Sobre o reto, perdón. Sobre o un. Sí.
Perdona un momento. Micro. Perdón, dime o te uno. Moncho. Hola, era relacionado con, estuvisteis comentando que actualmente utilizáis tres aplicaciones para elevar toda a sesión documental, las obras que tenéis en el museo. Y estáis hablando de hacer como una aplicación completamente nueva. ¿Todos esos registros que habrían en esas tres aplicaciones, habría que migrarlos, habría que trasladarlos a nueva aplicación, entiendo? Entendo que collere que migralos que é complicado, máis ben aí o que temos nos a idea de collere de beber desas aplicacións e collere telo centralizado, porque despois aí o que intentamos en gran parte é coller e engadir máis contido, sobre todo co tema de xestión de riscos, das obras, de coller, temos unha obra aquí que está catalogada deste modo e resulta que ten pois unha temperatura, unha humidade na sala X, sabemos onde está posicionado, sería coller e integrar todo. Gracias. Preguntiña, tedes algún tipo de estimación de tempos para as presentacións? De paso que pregunto, pois se donde se vai a facer. Desde Novo Consulting, sabedes, isto, nós estamos coa parte da presentación do reto, pero que toda parte de implementación administrativa, Susana Fernández, coa que tendes que contactar en cuanto a plazos, tempos e demais, entendo do meu punto de vista. Si, ti... Si, vale. Alguna cousa? Nada. Pois nada, pois eso. Levantamos a sesión. Moitas grazas pola vosa presencia e aquí estamos para o que precisedes. Vale, grazas.